Que rica estaba a cea, Tupa. Por que garda a botella na cesta? É para lembrarme de volver enchela de leite. E onde enche a botella de leite? Pois nas árbores leiteiras. Non hai ningunha árbore que dea leite. O leite que tomades fan as vacas. Nunca oíra nada parecido. Estás segura, Tupa? Sí, Rafa. A parte das vacas, tamén hai leite de cabra e de ovella. E, por certo, viven nas granxas. Hai moito tempo eu vivía nunha granxa con outros animais. Queredes ver as fotos? Sí! Esas son eu na bella granxa. Aí non estás ti, só hai unha rapaza. Esas rapazas son eu. Non sempre fun tan maior. Eras moi fermosa. Queres dicir que unha persoa nova se pode converter en alguén maior? Así, sen máis. Rafa, todos nos facemos maiores co paso do tempo. Pero que estás dicindo? É genial! Cando sexe maior poderei facer a miña propia comida, ordenar as miñas cousas e limpar a habitación todos os días. Iso xa deberías facelo agora. Non, Tupa, ainda son demasiado novo. E nesta foto con quen estás? Eu, Xía, a encargada de facer o leite. E que estabas facendo? Pois nesta foto estaba probando o leite. A verdade é que o Xía facía un leite moi bo. E que facías ti na granxa? Pois o Xía e máis eu traballábamos xuntas. Ela facía o leite e eu os derivados lácteos. Iogur, queixo, manteiga e nata, por exemplo. Pero que me dis? Todo iso sácase do leite. Pero daquelas árbores só dan froita. Tupa, e de que te ris na foto? As vacas teñen unha cousa curiosa e moi graciosa. Sempre se lles atasca o U e alóngano en cada palabra. Nesta foto estaba dicindo que fixeramos moitos queixos. Moi ben, Nina. És toda unha vaca. Mirade, aquí estou rodeada de galiñas, que son os animais que poñen os ovos. As galiñas non son paxaros. Sí, Rafa, claro. Entón, os ovos son sementes de paxaro? Ben, non exactamente os ovos. E, polo tanto, os paxaros son froitas, froitas voadoras. Non, Rafa, non son froitas, son animais. E sabedes como fan as galiñas? Pío, pío, pío. Moi ben, Nina. As galiñas pían. Esas sí que sei o que son. Son ovellas como a Linda. Pois sí, acabábanme de regalar un xersei de lá. Elas eran as encargadas de facer a roupa. Por que estabades tan contentas? Porque íamos a unha festa e era moi gracioso. Porque antes de bailar sempre facían... Chámase balar. É o ruido que facemos as ovellas cando imos bailar. Mirade, aquí xa estábamos na festa. Pasámolo moi ben. E con quen estabas bailando? Ai, chamábase Warren. Sempre me ría moitísimo con el. E de que ia vestido? Ele e a súa cuadrilla eran os mecánicos da granxa. Eran porcos moi mañosos. Aínda lembro o seu berro de traballo. Oink, oink, oink. Oink, oink, oink. Exacto, Nina. Iso recórdame que na granxa sempre cantábamos unha canción. Queredes escoitala? Sí! Se ti foses vaca, moi rico leite darías ti. Reirías moi forte e cantarías mu. Se ovella ti foses, farías un lindo xersei. Bailarías comigo e balarías. Aquí na granxa hai alegría e verdadeira amizade. Axudamos, compartimos, pois nos dá felicidade. Se foses galiña, porías ovos ricos. Non terías mal ritmo con tanto Pío, pío. Se foses porquiño, serías moi traballador.
xentil e sensato. Farías Oink, oink, oink. aquí na granxa hai alegría e verdadeira amizade. Axudamos, compartimos, pois nos dá felicidade. Aquí na granxa hai alegría e verdadeira amizade. Axudamos, compartimos, pois nos dá felicidade. Que ben o pasabades. Non o botas de menos, Tupa. Pois a verdade, pasábao moi ben, pero agora teño a mellor das granxas, cun canguro, Estupendo! unha xirafa, Ra fantástica. unha pulguiña Nina, Nina, Nina! e unha ovella. Sinto, é superior ás miñas forzas. Contigo